Pontevedra poñerá en marcha este venres a programación de Nadal, unha programación intensa e segura a partes iguais, na que non faltará a animación, a música e a ilusión que caracteriza cada ano estas festas. Levamos a todas as rúas e a todas as prazas dos barrios e do centro de Pontevedra espectáculos de música, animación, circo, maxia, para encher este Nadal pois de alegría. O acendido da iluminación de Nadal terá lugar este venres ás 6:30 da tarde. A partir de aí poñerase en marcha unha ampla programación na que as rúas e o teatro principal serán os dous grandes escenarios. Optamos porque sexan espectáculos itinerantes. Non vai haber ningún destes espectáculos que teña un escenario fixo, co que suporía pois de posibles aglomeracións, controles de aforos e, ademais, nun tempo como o inverno, no que as condicións meteorolóxicas igual non son as máis favoráveis para facer espectáculos fixos na rúa, pois teríamos que tamén optar por pechalos con todos os problemas de aforos e demais que podería ter. En total, máis dunha trintena de espectáculos itinerantes aos que hai que sumar as dúas grandes novidades deste ano. A tirolesa de 150 metros que se instalará na Rúa Raíña Vitoria e o poboado de Nadal que estará situado na Ferraría. Son casetas nas que vamos poder comprar adornos para casa, xabóns especiais navideños, postais, contos, todo relacionado con Nadal e tamén 4 postos desas casetas que teremos no poboado de Nadal terán produtos gastronómicos navideños. E aínda que a Covid complicará un pouco a súa chegada este ano, os máis pequenos teñen que estar tranquilos, porque Papá Noel, o apalpador e os Reis Magos confirmaron xa a súa visita. Xa se puxeron en contacto co Concello de Pontevedra para garantizarnos que van estar puntuais á cita que ano tras ano teñen cos nenos e nenas de Pontevedra. E van estar en Pontevedra e van estar en todas as parroquias e en todos os barrios da cidade. Iso sí, este ano tanto Papá Noel como o apalpador e os Reis Magos teñen claro onde mercarán os agasallos. Os Reis Magos, Papá Noel e o apalpador avisáronos dunha cousa: non mercan en Amazon. Mercan no comercio local de Pontevedra.